O Puebla prepara un equipo para aspirar ao máximo na preferente. Chofri segue a fronte do banco, moitos xogadores defenderán un ano máis a camiseta e únense varias fichaxes ao proxecto. A campaña pasada foi a de consolidación do Puebla na preferente, unha categoría moi exixente. O conxunto da alta foi de menos a máis na competición e finalizou na zona media alta da táboa. O traballo dos despachos comezou hai tempo coa renovación de Juan Alfonso Vidal Chofri como adestrador, asegurando a continuidade do proxecto baseado na estabilidade, o compromiso e o crecemento competitivo. Seguindo esa liña continuista, hai moitos xogadores que seguirán na disciplina pobrense. Dúas pezas claves como Meta Juan Pérez e o dono da banda dereita Edo Beijón renovaron o seu compromiso co Puebla. Chiño e José Peñeiro aseguran a calidade no céspede coa súa renovación. Saro e Juan García seguirán as ordes de Chofri ao igual que Sieira e Fidalgo. Pedro Moraña, Astrai, Martín González e Jorge Torrado defenderán un ano máis o branquiazul. Xenxo Calvo, Jorge Queiruga e o capitán Diego Bendaña continuarán no equipo para axudar a conseguir os obxectivos. E hai caras novas. A primeira fichaxe foi a de Iker Carril, dianteiro que chega procedente do Noia, listo para defender o escudo e achegar goles. A portería tamén estará reforzada coa incorporación de Hugo Sánchez, que asegura o futuro da meta pobrense. Fabio Grajales desembarca na alta para poñer o seu talento, os seus valores e a súa loita ao servizo do equipo, e o dianteiro brasileiro Pedro Veda suma pólvora ao ataque do Puebla. Un dos xogadores que non continuará no equipo é Avi Romero. Tampouco seguirá Ferreiro nin a guardameta Juanma. Borja Outeiral tamén abandona a disciplina pobrense ao igual que Óscar Muñiz.